Ben, bo día, dende o Concello de Outes eh, organizamos e eh, presentamos a 28ª edición do Certame de Poesía Francisco Añón. Eh, como é ben sabido, é un dos certames de poesía máis longevos e con máis trasectoria non só da zona, que evidentemente iso é incontestable, sino de todo o país. E nesta edición eh, seguimos eh, obsequiando e valorando o traballo de toda a xente que participa a través do reparto de 2.760 euros en premios económicos e un premio que nos consideramos máis relevante que é a publicación das obras gañadoras eh, do certame. Non? Dendo o Concello creemos que é moi importante fomentar a normalización lingüística do galego, por iso este agua das iniciativas que axudan nese camiño, máis sobre todo tamén eh, incentivar e axudar na iniciación da expresión literaria das persoas máis xovens, máis tamén da, das persoas adultas que aínda non tiveron oportunidade. Esta é unha oportunidade para todas aquelas persoas que tiveron nalgún momento ou que teñen ganas de expresarse, de mostrar a súa opinión, o seu sentimento, as súas emocións con todo o mundo, e é unha oportunidade fantástica para facelo. Eu, dende logo, cando era máis cativo e, e bueno, era estudante ainda no, no colexo, pois teño participado en ocasión e, aínda que non tive a sorte de ter un don literario que me permitira gañar o, o certame, sí que teño un, en gran recordo pois ter dado paso e E, e participado no certamen Por lo tanto, dentro do Concello animamos a, toda, a todas as persoas maiores de seis anos e adultas a participar e, e a involucrarse e a expresarse na lingua galega eh, Bo día e en principio, bueno, quería reiterar un pouco as palabras, as palabras que, que comenta o Concelleiro E o que sí está claro que é un certame único en Galicia que recolle pois, eh, categorías de participantes dende os seis anos ata os 18 eh, en adiante. Van repartidas en seis categorías diferentes e cada unha é valorada individualmente. Van na categoría primeira de seis a sete anos, logo outra categoría de 8 a 9, outra categoría que abrangue dos 10 aos 11 anos, Outra para a rapazada de 12 a 14 anos, logo para os mozos de 15 a 17 anos e para os maiores de 18 anos, que sería de, de maiores de 18 ata ata sen límite de idade. E, nas categorías eh ata os 15 anos, eh o que entregamos os son os premios que son para canxear por troca de libros e despois a publicación da obra que se fará de todas as categorías nun Nun compilatorio como esta esta edición na que saen todas as persoas galardoadas, tanto os primeiros premios como os acesit de cada unha da das categorías. E despois a maiores facemos tamén unha separata cos ganadores maiores de 18 anos, que que teñen o seu libro individualizado eh, nestas dúas últimas categorías, tanto na categoría E como na F, os premios son en metálico, o sea, un cheque por valor de, de no primeiro de 15 a 17 anos por valor de 480 euros e para os maiores de 18 de 1500, a maiores do que son as, as dúas publicacións. Eh, pensamos que é un premio que xa está moi consolidado e delo son todas as persoas que le van gañando todos estes desde o 1997, que foi cando se fixo a primeira edición, e gañadores que hoxe xa son unha xa son un referente dentro da literatura galega contemporánea. Eh, por citar nomes, temos eh, gañadores do Añón a Enma Pedreira, Lucía Durán Paredes, Ontío Otero, Alberto Momán, Rosa Enríquez, Cristina Ferreiro Real, Pablo Bouza, Olaya Tuñas, Ismael Ramos, Arancha Nogueira, Eli Ríos, Lara do Pazo, Miriam Ferradans, Ana Varela Miño, Manuel López Rodríguez, que foi o último gañador e, e esta edición súa. Nos cada ano, cada 17 de, de maio, eh, conmemoramos o Día das Letras Galegas si e nos gusta que, que así xesa, e é cando presentamos a, o, o poemario do gañador do ano pasado, que nesta ocasión será Naila, Naila María eh, González Rodríguez, que foi a que acadou ese premio e faremos a presentación dos, dos seus libros da separata e de todos os gañadores da, da 27 edición. E nada máis, convidamosvos porque o prazo está aberto ata o 1 de abril. Entón, bueno, agardamos poder recoller hasta aí os, os, os traballos que nos enviedes. Calquera aclaración na página web do Concello, www.outes.gal, aparecen tamén as bases eh, nas que podedes participar.